Ola, amigas e amigos de Foampas. Eu son Elsa Quintas Alborés, son abogada e son a vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística, Asociación en Defensa da Lingua. Quero comezar dando os parabéns a Foampas por esta campaña tan linda, tan interesante que fai que teñamos o galego, que poñamos o galego na nosa boca, que falemos sobre a nosa lingua. Para min non hai unha razón para falar galego. En galego fun educada, o galego é a lingua da miña nai, das miñas avoas, do meu país e da miña sociedade, polo tanto, considero que é natural que o siga a falar. Cando medrei, ademais, decateime de que é a lingua que se fala en Portugal, o que me permitiu ter acceso a unha chea de experiencias e de contidos tamén na miña lingua. Andando polo mundo, decateime do interesante que é para os demais o que precisamente nos diferencia, o que nos fai especiais. Coido, quizáis de forma pretenciosa, eu coido que contribúo á diversidade planetaria falando, defendendo a miña lingua. Para min, o galego achégame ese punto de singularidade, esa diversidade que me fai máis interesante e que igualmente aprezo cando viaxo e coñezo novas persoas. É o que buscamos, penso. A lingua galega nunca supuxo para min un atranco, sempre me abriu portas, porque saber falar galego é saber máis. E eu coido por iso que non hai motivo para que non o fales. Cada persoa pode buscar o seu motivo, pero o máis importante é que partas de que non hai un motivo para non falalo. Quero por iso animar a todo o mundo, e especialmente as persoas máis novas, para que se boten a falalo, que non teñan medo de cometer erros ao principio, porque é o normal, é o natural. Ninguén nace aprendido, así que moito ánimo e adiante. Adiante co galego.